Eu son Adán Portela, son médico e estou preparando o MIR. Cumplo 25 anos. Eu vivo en Santa María de Xeve e teño moitos gatos. Vivir nunha aldea está moi ben pola tranquilidade. É moi sinxelo acostumarse a estar en silencio, ter moito espazo libre para ti. Facer deporte é moi bo para a saúde. Tamén creo que ten unha parte de compromiso con un mesmo e saber levar unha rutina. Un síntese moi ben. É unha sensación de, non sei, de liberdade. Cando empecé a facer piragüismo no Pontillón era moi diferente. Fixeron unha ruta ao redor que antes era todo vexetación e agora hai un camiño. Houbo ali moitos cambios facendo hangares e facendo vestuarios, un ximnasio. Eu creo que para quen lle guste o deporte, Pontevedra é unha cidade ideal. Hai moitísimas opcións. Podes practicar calqueira tipo de deporte. Hai instalacións para todo, dende o triatlón, deportes como o fútbol. Eu definiría a Pontevedra actual como unha cidade moi cómoda. E a sensación de poder ir camiñando a todas as partes é unha cousa que non valoramos o suficiente. É unha cidade onde tes moito espacio para pasear ou para facer deporte ou para ir cun can. Cando penso na Pontevedra do futuro, máis que na evolución da propia Pontevedra, penso en non voltar atrás. Non voltar a unha cidade con coches, con contaminación, con un pouco espazo para a xente, unha cidade con máis demais. Eu podo imaginarme a min mesmo dentro de moitos anos vivindo aquí en Pontevedra, traballando aquí no hospital. Cumplo 25 anos e temos que seguir construindo o futuro.